Non queremos buscar fórmulas para que o sistema supere a crise, senón saírmos da crise superando o sistema. A CIGA comprendeu desde o inicio a natureza da actual crise económica. As súas raíces asentan no propio sistema capitalista e nas relacións de explotación e desigualdade entre clases e nacións que lle son propias. Por iso vimos desenvolvendo un traballo continuado de concienciación, movilización e sinalamentos dos responsáveis da mesma, prevendo moitas das regresións que a clase traballadora galega está a sofrer. Organizamos 4 folgas xerais, unha delas en solitario, e demos a batalla en todos os conflitos dos que fixemos parte, evitando a fragmentación das loitas co albo posto nos intereses xerais do pobo traballador galego. Afirmamos a loita de clases, rexeitamos o pactismo social dos sindicatos da concertación e combatemos as medidas reaccionarias dos gobernos da plutocracia, facendo fronte á ofensiva antigalega e antiobreira. É necesario, é posíbel, organización, loita, soberanía. Os xermes sindicais da actual CIGA naceron no marco doutra crise, o da ditadura fascista, que a fins dos 70 era xa incapaz de conter o grande dinamismo da loita de clases e das nacións oprimidas, no marco doutra recesión mundial. O capital transnacional impón unha axenda neoliberal destinada a fortalecer progresivamente o mercado común europeu, con graves repercusións para o pobo traballador galego. Para logralo, precisarían dun modelo bipartidario sen grandes discrepancias no económico, tamén coa concertación social con centrais que desde moi cedo se prestaron á conciliación de clase, coa rotunda oposición do sindicalismo nacionalista. Nos construímos un modelo sindical rupturista, participativo, alternativo á concertación. Un sindicalismo autocentrado nas necesidades do noso pobo traballador, defensor do marco galego de relacións laborais. Aí residiu o éxito do noso modelo, que nos permitiu crecer en afiliación e converternos no que hoxe somos. Após un período de puxanza en base á bolla inmobiliaria, a recesión mundial estoura en toda a súa plenitude a partir de 2008, con epicentro no sector financieiro dos países industrializados. Baixo o goberno socialdemócrata de Zapatero, acométense as primeiras medidas antisociais, seguindo as receitas do grande capital que controla a Unión Europea. Inxéctanse millóns de euros para resgatar a banca privada, provocando un dramático aumento dunha débeda pública que será pasto da especulación. O tecido económico galego está a sofrer por aquel entón os efectos da crise de sobreproducción e sobreacumulación de capital. O subsector da automoción nucleado arredor de Citroën e auxiliares padece unha epidemia de despedimentos nesta altura, unha situación que se prolonga no tempo. Auxiliares como Treves deslocalizan a outros países perante a pasividade da Xunta. O téxtil, que fora decaendo conforme aumentaban as importacións de Asia, conservaba certa capacidade en marcas como Caramelo, Montoto ou Adolfo Domínguez, que ameazan deslocalizacións e inician a aplicación de ERES e rebaixas salariais, a pesar de teren recibido cuantiosas subvencións e contaren con beneficios durante anos. O sector naval de Pontevedra leva a cabo en 2009 unha folga dun mes en prol dun convenio que asegura as condicións de traballo para o período que se aveciña, unha loita reprimida con dureza polo goberno de Zapatero. A situación enseguida é aproveitada para impor a axenda da plutocracia, tal e como noutros pontos de Europa. O PSOE acomete unha reforma laboral que favorece a barato despedimento e desregula as relacións laborais. Camíñase cara á individualización das relacións laborais e o desmantelamento dos servizos públicos para privatizalos. O verdadeiro obxectivo das reformas laborais non é xerar emprego, senón grandes bolsas de desemprego, de mão de obra de reserva que aceleren a baixa salarial, en aras dunha suposta competitividade económica. Así, os traballadores do sector público sofren duras baixas salariais, organizando unha folga no seu sector. Após meses de insistir na necesidade da folga xeral, acadamos a convocatoria do 29 de setembro de 2010,
que na Galiza tivo un seguimento maioritario e deu lugar a grandes manifestacións. Síntome especialmente orgulloso de pertenecer a este povo, pero sobre todo de pertenecer a esta clase con mayúsculas, que é a clase traballadora galega, que está a demostrarse aquí a súa dignidade, a súa combatividade e a súa disposición a non deixarse pisar polo capital e polos poderes políticos que defenden os intereses deste capital. A CIGA trasladou aos traballadores e traballadoras a necesidade de rematarmos cun sistema cada vez máis antidemocrático e especulativo, defensor dos intereses dunha oligarquía financeira e xerador de grandes desigualdades, e de mudalo por outro favorável aos intereses da clase traballadora e da maioría social, moito máis xusto, solidario, democrático, sustentável social e ambientalmente, que garanta un reparto equitativo desta, que nós situamos no campo do socialismo. A pesar desta dura agresión, o sindicalismo da concertación chegou a un novo acordo coa patronal e goberno para recortar as pensións, retrasándoas até os 67 anos e modificando os períodos de cómputo, empobrecéndoas. Este ataque ás pensións significou unha nova folga xeral, convocada en solitario pola CIGA na Galiza, así como noutros pontos do Estado como Euskal Herria pola maioría sindical vasca. Era a segunda vez que o sindicalismo nacionalista convocaba en solitario unha folga de ámbito galego, despois da de febreiro de 1984. Confrontaba así, de forma clara, cun modelo sindical pactista que debilita as capacidades de loita da clase traballadora. Como é posible que organizacións sindicales que se din de clase terminen vendendo os intereses da clase traballadora e poñéndose ao servicio do poder político e do poder económico? O goberno estatal do PSOE aínda tería tempo, antes de ser sustituído polo PP, de pactar unha reforma exprés da Constitución española para priorizar o pago dos xuros da débeda antes que calquera outra necesidade social. Pretende, a través de levar á Constitución o principio de déficit cero, impor algo moito máis importante que o dogma neoliberal de debilitar o Estado, de que o Estado non teña capacidade para intervir nas políticas económicas e sociais e as mesmas queden mans do capital privado para o seu beneficio. Mentres tanto, a reacción conta desde 2009 cun novo aliado, o Goberno da Xunta de Galiza, presidido por Núñez Feijóo, que desde o primeiro momento será un fiel lacaio das directrices do grande capital, colaborando activamente no proceso de recentralización estatal. A Xunta do PP contribuirá por acción ou por omisión á destrución de boa parte do noso tecido económico e produtivo, provocando o reagromo da emigración masiva, o desemprego endémico e o ataque sistemático contra os nosos sinais de identidade nacionais, como a cultura e idioma galegos, o cal terá lugar entre unha dura contestación social. Unha das primeiras medidas do novo goberno é a derrogación do decreto que procuraba a equiparación da lingua galega no ensino, batendo contra a normalización do noso idioma. A CIGA Ensino organizou unha folga en xaneiro de 2010 en oposición a estas medidas galegófobas, iniciando un reagromo da loita pola lingua que continuaría a plataforma Queremos Galego, dando lugar ás manifestacións meirandes da historia do país. Galegos que seguiremos, galegos que seguiremos.
O funcionariado e mailo profesorado son albo dunha campaña de descrédito e de reducións salariais, obtendo unha grande resposta sindical. O proceso de disciplinamento e precarización emprendido pola administración vai parello á privatización dos servizos públicos. No campo do ensino, increméntanse as concertacións privadas mentras se restrinxen fondos á pública, deixanse de cubrir baixas e xubilacións e aumentase o horario docente. Este proceso vaise apontalar gracias á LOMCE, que son intencións elitizadoras e privatizadoras co adoutrinamento ideolóxico da dereita españolista, afianzando a relixión e relegando lingua e cultura propias ao rango inferior. A sanidade pública reduce partidas orzamentarias, precariza e despide traballadores e traballadoras sanitarias, subcontrata servizos e prepara o terreo para a entrada de capital privado. Desaparecen áreas sanitarias e construíse por primeira vez na Galiza hospitais cun modelo privatizado, onde empresas se fan cargo da xestión e construción dos centros, como é o caso da de Vigo. Ao tempo, os e as traballadoras da sanidade concertada sofren baixas salariais, despedimentos e mesmo represión. Un dos máis importantes sectores industriais do país, o enerxético, sofreu as consecuencias dun decreto do carbón que supuña un agravio comparativo a respeito de outras áreas do Estado, abocando centrais como a das Pontes á parálise e á perda de centos de postos de traballo. O sector naval privado permaneceu desde hai 3 anos paralizado pola supresión por parte da UE do sistema de bonificacións fiscais e a ausencia de pedidos, perdéndose milleiros de postos de traballo só na ría de Vigo. O sector naval público da ría de Ferrol suma o veto europeo antiguastano, un dos meirandes estaleiros do mundo, á falta de compromiso da administración coa busca de pedidos, ou cando menos, coa construción dun dique flotante, abocando a bisbarra á ruína. O 28 de xuño de 2012, a CIGA convocou en solitario unha xornada de loita na comarca de Ferrol perante a falta de vontade mobilizadora das restantes centrais. É unha loita moi dura, porque é unha loita de poder, é unha loita de clase, é unha loita por conquistar un novo modelo económico e social moito máis xusto e solidario. Polo tanto, amigos e amigas, non cedamos na presión, non deixemos que nos desmoralicen, temos moito que ganar, pero esta é unha loita para tempo e vamos a conquistala ca nosa presión, ca nosa movilización, ca nosa dignidade. As caixas de aforro, entidades semipúblicas que servían de sostén para boa parte do tecido económico galego, foron arruinadas polas súas directivas e despois desmanteladas, bancarizadas e centralizadas polo Estado coa colaboración activa da Xunta. Isto suporá tamén unha grande perda de postos de traballo, proceso combatido pola CIGA con movilizacións e unha folga nas caixas. O espolio do aforro galego ven acompañado da grande fraude das participacións preferentes, onde se confisca parte do aforro de moitos traballadores e traballadoras. O telemarketing é un dos sectores que máis agresións perpetra contra os seus traballadores e traballadoras, en permanente remuda de cadros de persoal e deslocalizacións, obrigando a darmos unha resposta continuada. O sector agroalimentar está a sofrer dramáticamente as consecuencias da crise e da falta de apoio dos gobernos ao servicio das transnacionais. A conserva, ameazada pola competencia desleal e desaparición de aranceis, perdeu algunha das súas industrias de referencia, arruinadas por especuladores, como é o caso de Alfageme, ou conducidas ao desastre, como Pescanova. Os que formamos a playa. O sector pesqueiro padece as consecuencias da política pesqueira comunitaria, deseñada de costas á realidade da nosa flota, como exemplifica o caso dos cefalopodeiros con base en Marín que faenaban en augas de Mauritania. Galicia ten boa flota, boa rede bos pesqueiros, e mariñeiros con forza, defendemos o traballo, defendemos os dereitos, se nos tocan o carallo, vamos contestar con feitos. O sector leiteiro, fundamental para a economía das nosas comarcas interiores, é pasto da competencia desleal e baixos prezos impostos polos monopolios da alimentación perante a pasividade dos gobernos.
Mesmo factorías importantes como a de alimentos lácteos en Outeiro de Rei padecen as consecuencias da falta de apoio público ao sector, que sofre as consecuencias directas do ingreso do Estado español no mercado común europeu. O sector da construción, que constituiu o epicentro da bolla especulativa que contribuiu ao estoupido da recesión, fica tamén en pleno declive a case en determinadas infraestructuras públicas. Porén, a CIGA Construción ten denunciado a extrema precarización dos traballadores de subcontratas en obras como o aeroporto de Compostela ou do Hospital de Vigo, onde se sobreexplota man de obra inmigrante ao amparo das institucións. Cunhas linguas istradas, cunha cultura chea, quixeron acabar connosco, pero nós somos guerreiros. A desindustrialización e a crise do sector agrario teñen incrementado notablemente o peso do sector servizos na nosa economía, caracterizado pola alta temporalidade e precariedade. As institucións gobernadas polos partidos sistémicos voltan a converterse en cómplices de prácticas precarizadoras e antiobreiras, deixando actuar libremente as concesionarias e subcontratas, o cal deu lugar a unha ampla contestación por parte da CIGA en todo o período. A loita polos convenios do comercio téxtil e de alimentación temos que sumar as da limpeza e das diversas concesións tanto na Xunta como nas deputacións, concellos ou mesmo hospitais. No verán de 2011, a CIGA desenvolveu marchas de desempregados e desempregadas por todo o país. Foi a Marcha Galega polo Emprego, que culminou nunha manifestación en Compostela. A reforma laboral, a reforma das pensións, a reforma da negociación colectiva, o recorte do gasto público, todo ese conxunto de medidas, a privatización de empresas públicas, ten unha única finalidade: beneficio ás grandes empresas, generar lucro aos banqueiros e aos especuladores a conta de empobrecer a maioría social e a conta de debilitarnos a clase traballadora. Previamente, en abril, realizamos unha marcha histórica en Madrid xunto con forzas sindicais alternativas das nacións en Estado, en prol do dereito a decidir as nosas condicións de traballo, sinalando os responsáveis da crise. Esta mesma vontade internacionalista lévanos a realizar tamén accións solidarias coas loitas de outros povos, así como a reafirmar a nosa firme vontade antiimperialista en causas como a da Palestina, a do Sahara ou Cuba, ademais de manter encontros periódicos con outras forzas sindicais. O goberno de Feijóo na Xunta e de Rajoy no Estado sirven lealmente ao grande capital transnacional, executando as demandas da plutocracia da que forman parte. Desde 2011, a chegada do PP ao goberno estatal incrementou os recortes antisociais e privatizadores do executivo anterior. Os sindicatos da concertación recuncaron nas súas pulsións pactistas, chegando a un acordo de contención salarial coa patronal a comezos de 2012, o que non evitou unha nova reforma laboral do PP. O 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega dese ano, amosou a vitalidade da loita operaria e as condicións para a realización dunha nova folga. A CIGA lanzou unha nova convocatoria de paro xeral para o 29 de marzo, que sería acompañada máis tarde polas forzas sindicais estatais. Na reforma do PP abarátase aínda máis o despedimento, a 20 días por ano, cun máximo de 12 mensualidades e imponse un modelo que persegue a individualización das relacións laborais, reducindo os ámbitos da negociación colectiva e primando o convenio de empresa ao convenio de sector, que poderá ter condicións inferiores. Após 2 anos, se non se acorda un novo convenio, decaerá e aplicarase únicamente o Estatuto do Traballador. As baixas por IT poden ser motivo de despedimento. O máis grave, con todo, é a supresión da autorización administrativa para o despedimento colectivo, facilitando a fraude.
As reformas non pretenden a recuperación do mercado de traballo, senón a devaluación salarial, de aí que faciliten o despedimento, baixo a lógica de gañar competitividade na liña de países con condicións laborais inferiores. Mentres tanto, a crise de sobreacumulación determina o apalancamento de grandes sumas en paraísos fiscais ou o investimento na especulación da débeda no lugar da esfera da produción, moito menos rendível. Por outra parte, a sobreproducción determina a imposibilidade da realización das mercadorías producidas, o cal sumado ao menor poder adquisitivo e ao feche da villa do crédito impiden calquera recuperación económica para a clase traballadora por estas vías. Por eso, compañeros y compañeras, unidade sindical sí, somos os primeiros que a defendemos, nos centros de traballo, nas empresas, pero cunha idea moi clara. Non nos sirve esta reforma laboral, como tampouco nos serviron as anteriores, porque non se trata de reformar o mercado laboral, non se trata de incrementar a idade das pensións, o que se trata é de que se fagan políticas económicas ao servicio da maioría social. En ese camiño, unidade sindical, todas as disciplinas. A mocidade convértese nun grupo social especialmente vulnerável, acadando cifras de ata o 50% de paro, abocada á emigración ou a precarización alentada desde o Estado mediante a excepcionalidade dos contratos especiais de formación. Nos últimos 4 anos, emigraron máis de 77.000 mozos e mozas galegos. Para efectuar todo este programa de involución social, a dereita española, herdeira da tradición franquista, válese do adoutrinamento mediático e da represión ao sindicalismo de clase como parte do plan de disciplinamento do traballo. É así como nos últimos tempos o noso modelo sindical combativo ten sofrido numerosos procesos judiciais que ameazaban a nosa militancia mesmo co cárcere, o cal deu lugar a campañas de resposta solidaria e mesmo a unha folga de fame diante da Audiencia de Pontevedra. Todos aqueles que intentemos alterar ese orde, inda que sea por causas totalmente xustificadas, como é a defensa dos nosos dereitos, como é a defensa das nosas condicións de traballo e de vida, automáticamente entón os poderes do Estado interveñen, reprimen e intentan meternos na cadea. A degradación do sistema político español e o ataque continuo aos nosos dereitos chega ao ponto de consentir o exercicio da tortura en dependencias policiais. Nesta mesma lógica, dificultan o acceso ao sistema judicial mediante un novo sistema de cuotas e reforman o Código Penal para limitar os dereitos e liberdades como de expresión e reunión. O programa da dereita contempla tamén a involución do modelo autonómico cara á recentralización e españolización, batendo non únicamente contra os sinais de identidade das nacións oprimidas, senón contra o propio artellamento económico de seu. Trátase non só de negar o dereito de autodeterminación, senón de inviabilizar calquera alternativa á recentralización e afianzar a dependencia. Non te deixes nunca coller, revoltate. O goberno do PP tenta impor, ademais, os valores antidemocráticos patrocinados polos sectores da dereita e da Igrexa Católica, como modelo familiar agresivo para a muller, a reforma para limitar os dereitos reproductivos ou as trabas á conciliación laboral e familiar, especialmente lesivo para as mulleres. Porque o sistema capitalista segue abrindo fendas entre as clases sociais e segue artellando unha división sexual da sociedade do traballo que nos prexudica tanto como antes. A CIGA afirma de forma transversal, máis especificamente a través da súa Secretaría de Muller, a necesidade de incorporar o feminismo como un piar básico na loita obreira. Todas estas medidas teñen lugar no marco dun descrédito xeral do bipartidismo sistémico, onde as liortas internas dos propios grupos económicos que controlan os grandes partidos fan abrollar toda a corrupción que levan dentro. A trama do financiamento ilegal por parte do capital axúdanos a comprender a natureza do sistema político e económico no que vivimos. Seguen a expulsar das súas vivendas a familias que non poden afrontar o pagamento da hipoteca. Confiscan o aforro en forma de quita a milleiros de aforradores e aforradoras afectados polas preferentes. Privatizan o ensino e a sanidade.
amnistían a fraude fiscal, deterioran o medio ambiente e as condicións de vida, como pon de relevo a recolonización do territorio galego para proxectos de minaría, novas concesións hidroeléctricas ou megaplantacións de eucaliptos. É unha democracia incompleta e únicamente formal, sen protagonismo para a clase traballadora, onde non existe a democracia económica e as liberdades sindicais están restringidas até o ponto de non se poder exercer con normalidade. Isto pódese comprobar en empresas nas que a afiliación sindical na CIGA é motivo de despedimento ou noutras moitas onde ou ben se conculcan as eleccións sindicais ou se impoñen candidaturas amarelas. A ausencia de democracia nun ámbito fundamental na vida humana, como é o traballo, danos idea da calidade democrática do sistema en que vivimos. Para loitar contra este retorno ao pasado, a CIGA acredita na unidade dos e das traballadoras en base a un programa de confronto, no que non cabe a vacilación nen a conciliación, con quen pretende asoballar a clase traballadora. É esta análise a que nos leva a realizar continuos chamados á convocatoria de folgas, levándoas a cabo coas nosas propias forzas ou marcando a axenda do sindicalismo da concertación. É o caso da folga do 14 de novembro de 2012 contra o proceso xeral de agresións por parte do PP, que conqueriu as manifestacións moi grandes dos últimos anos, nun síntoma inequívoco da vontade da nosa clase e doutros sectores populares por oporse ás políticas do capital. Estamos nunha loita de poder entre o capital financiero especulativo e as clases traballadoras. Unha loita de poder na que se está a definir o modelo de sociedade que vai a quedar aquí despois da crisis económica. Desde esa data continuamos na loita, demandando a retirada da legislación antiobreira e antigalega e a dimisión dos gobernos que a perpetran, rexeitando calquera tentativa de conciliación e afondando a contestación social. É posíbel. A CIGA, como forza sindical de clase, apela ase aos traballadores galegos e galegas para conquerir un novo sistema económico superador do capitalismo, que democratice as relacións laborais e entregue os resortes da economía a quen xera a riqueza. Que poña fin á loita voraz polos recursos, xeradora de guerras, que remate cos monopolios transnacionais e normalice as relacións entre povos. Loitamos por unha Galiza liberada, camiñando en pé de igualdade cos restantes povos do mundo. Por iso defendemos a soberanía nacional e popular ao servizo do pobo traballador galego en alianza coas clases populares no camiño dun novo sistema que rache coa explotación capitalista. Para a CIGA ese sistema de referencia segue a ser o socialismo. Non queremos buscar fórmulas para que o sistema supere a crise, senón saírmos da crise superando o sistema. É necesario, é posíbel, organización, loita, soberanía.